Hoxe temos un correo electrónico de Sara, de Cambre. Sara, contanos que ela non é moito de estar na cociña. Especializouse na pasta durante a súa época universitaria, como tantos, non? Paquetes con tomate e todo eso, non? E agora, co pouco tempo que ten para cociñar, tampouco avanzou moito nas súas recetas. Sara, dinos que aínda así non ten todos os aspectos da pasta dominados. Pregúntanos como pode conseguir que os seus gratinados lle queden máis saborosos e crocantes. Bueno, tú eres de gratinados. Carai. Bueno, a min gusta, non sei. Vaya preguntaza. Sí. Bueno, mirai. Coméntovos, dúas maneiras de facer que os gratinados queden ben crocantes. Bueno, eu teño aquí estes tomatiños para facer a demostración. Unha das mellores maneiras para facela... E diti que o tomate gratinado é moi de catering esto, Sí, verdad, é unha cousa, unha guarnición típica de colectividades, vamos sí, a dicir. Sí. Entonces, por un lado, un dos mellores queixos para gratinar, a parte do parmesano, o gruyer, vale? Tú sabes do que te estou a falar. Eu sei de que me falas, aí. Entonces, unha maneira de que vos quede ben crocante, ben saboroso, é misturar o gruyer cun pouquiño de pan rallado. De acordo? É que isto estaba claro. Isto xa o sabías ti. Entonces, simplemente, colocando dese xeito, vale, o que vai facer o pan rallado é que, pois eso, quede máis sequiño e máis crocante. Se non queredes facer o tema do pan rallado, como podemos facer tamén? Ese mesmo queixo, gruyer, xa vos digo que gratina moi moi ben, un pouquiño de ovo batido, de acordo? É un pouquiño, non? Pouquiño, simplemente, pois que amalgame un chisco, vale? Despois, esa mistura, aí, poñémola por riba. Vale. Este quedará máis amarillinho. Exacto, de feito, este queda un poquinho máis crocante e este queda, pois, un poquinho máis de cor e con esas verruguiñas típicas que fai eso. O ovo cando colle temperatura. Vale, pois, utilizad este consello. Tú xa o sabías, porque eu sei que isto te lo dominado. Pero que sí que é fácil. Sí, sí, o que se busca é práctico. E se non fai o pan rallado é por pereza. Nin máis nin menos, sí. Verdad? Sí, sí. Xa sabedes, consellos como estes o noso enderezo electrónico. O correo de hoxe envíanolo Felipe, de Muros. Felipe, pregúntanos se hai algún xeito de conseguir na casa que o polo quede tan saboroso e crocante como ao que se merca asado, ou se é preciso un forno industrial de turbinas giratorias. Dinos. Felipe, dinos que estaba piquer de salir a mercar o forno, pero que pensou que o mellor tentaba primeiro escribindo. Por far ben, porque xa acabamos de aforrar unhos bons cuartos. Sí que gusta moito que a pel do polo, polo menos no meu caso, sí, quede crocante. Tú eres sí, desta maneira de pensar. Sí, gustame, que é feitiño, pero por fora... Crocantiño. Que se escoite, digamos, sí. ¿No? Bueno, vedes, eu aquí teño un zanco de polo. Isto podedelo facer, pois, cando é para unha elaboración, para facer o polo frito, o alliño, etc., cortado, ou incluso para facer o polo enteiro, vale? Non sería simplemente en pezas, de acordo? Entón, eu o que fago é unha mistura aproximadamente dun 60% de sal e un 40% de azucre, de acordo? Entón, facemos esa mistura e... Neste caso eu engádolle un pouco de xenxibre rallado. Mas nada, isto é polo aroma. O tema da pel quedaría crocante igual sin el, vale? Pero eu douvos tamén esta opción. Entonces faríamos unha mistura. E o que faríamos é sumerxir o noso polo aquí dentro. De acordo? Que quede ben cubertiño. Aí o temos. Vale, deste xeito, vaya, isto máis que nada é unha marinada, non? Igual que unha marinada sí. Que se lle pode facer, por exemplo, o salmón. Unha marinada, o sal o que vai facer é atacar e o exceso de auga que teña o polo vai se ir para baixo, vai quedar no sal e no azucre. Entón, desta maneira, cando o fagamos, como ten moito menos contenido de auga, vai quedar moitísimo máis crocante. De feito, vese, cando temos o polo unha hora e media nesta sal, o que vai facer é que quede úmida. O cal sí que lle está quitando esa parte de auga, de acordo? Entón, probadeo, despois, lógicamente, sí que hai que lavalo en auga fría e secalo, vale? E cando vai a desadobalo, pues, lógicamente, pensar en que xa estuvo en sal e non, pasar, non pasarse co punto, de acordo? Xa sabedes, ponedo en práctica porque funciona seguro, isto é garantizado. E se tedes dúbidas deste tipo, escribídenos que aquí estamos para resolvelas. Raúl de Rábade, pregúntanos por un xeito definitivo para recoñecer o peixe fresco. Conta que xa ten escoitado de todo, que si palpando, que si cheirando, que si mirando as agallas. Di que agallas hai que ter moitas para tocarlle a vertorella a chola, a peixeira do seu barrio. Bueno, vamos a dicir a Raúl que non fai falta que chegue a este extremo. Decirvos que temos a Sergio facendo xa un majado das patacas, que é a próxima guarnición que falábamos, vale? E eu comento vos un pouco o tema do peixe fresco. Aquí temos, pois, unha vertorella. Lógicamente, o máis importante...
unha robaliza, perdón, o máis importante é pois a exploración visual realmente, non? Ten que estar brillante, ten que ter incluso pois un pouquiño de rigor mortis, non? Esa tersura que colle nas primeiras horas de despois da captura. Cousas moi importantes, o tema das agallas, non? Pois xa sabemos que sempre decimos que a agalla este roxiña, que non teña esos tons marronáceos e tal. E outra cousa tamén importante é mirarlle os ollos, de acordo? Que os ollos estén ben brillantes, exactamente. Sabemos que pois a frescura do peixe é algo básico, importantísimo a hora da preparación, lógicamente. Entón, pois, un pouquiño con estas opcións que vos dou, pois podedes sin chegar a tocalo, porque realmente na pescadería non tes o contacto, lógicamente, pois de ver isto. Decirvos tamén que na máis chegue a casa o peixe, o máis importante é visceralo, se non vos lo fan na pescadería, porque a tripa dentro fai que se deteriore con moitísima máis rapidez. Así te dura máis, non? Exacto. Non sei se tes algún outro apunte ou que dixen. Non, perfecto. Vale, pois moitas gracias. E vos xa sabedes, truquiños, dúbidas, calquera cousa que necesitedes, e aquí estamos para solucionalas. Bueno, vamos a empezar ahora con noso truco. Vamos a ler o email que nos mandou un compañeiro de Pontevedra. Bueno, envíanos un correo e pregúntanos como pode facer pa evitar que o aceite salpique o fritir. Di que está farto de ter que protexerse todo o corpo, cando vai fritir parece que vai a guerra química. Entón, pues bueno, ocórreseme explicar un pouquiño o tema dos pementos. Sabedes que o pemento é unha das cousas que máis salta o fritir. Entón, pues, dúas cousiñas. Por un lado, ter a previsión de telo 30 minutiños fora da nevera. O pemento, cando sai da neveira, o que fai é crear ese vaho, esas gotiñas de auga que se xeneran na superficie, é o que fai que salte demasiado. Entón, eu por un lado teño aquí estes pementos, vamos facer unhas tiriñas para facer a demostración. Que ben cortas, Dani. E por outro lado, xa son aniños, parece que non. Vale, por outro lado, o pemento enteiro. Entón, temos este aceite na tixola. Cando vamos a facer pementos enteiros, non te preocupes, cando vamos a facer pementos enteiros, roxos, verdes, padróns, o máis importante é arrancalos co aceite ainda morno, non demasiado quente, e darlle unha volta que queden completamente brillantes. Vale, isto vai facer que faga unha película o aceite, sí. E deste xeito non salta nin a mitade. Xa vos digo, xuntando o de sacalos un pouquiño antes co de darlle esta voltiña en papalo de aceite, non salta en absoluto. Estos que xa os tiñamos quitados da neveira, o que vamos facer é fritilos deste xeito para que vexades que non saltan prácticamente nada. Nada, sí, de acordo? Bueno, espero que vos haya valido este truquiño. Xa vedes que é unha cousa moi sinxela, pero que vos vai axudar a prevenir quemaduras e, sobre todo, poñer a cociña perdida, que é o que pasa cos pementos. Sí. E nada, decirvos que se tedes dúdas como estas, non dubidedes en mandalas á dirección que aparece por aquí en baixo. De acordo? Ben, o correo de hoxe mándanolo Carolina de Sarria, que nos pregunta se hai algún xeito de arranxar unha maionesa que se cortou. Contanos que, ademais de ser un incordio ter que repetir todo o proceso, parecelle un estrago tirar todos os ingredientes para volver a comenzar. Bueno, isto pasounos a todos, ¿verdad? A todos. Ben, pois moi sinxelo arreglar unha maionesa que se cortou. Ben, e aquí xa temos unha maionesa estragadiña de todo, a pobre. Vale? Entonces, igual que cando arrancamos unha maionesa, empezamos cos ovos triturándos, o sea, batendo, despois engadimos o aceite moi pouco a pouco, simplemente o que temos que facer é empezar con outros dos ovos, máis ou menos para este medio litro de aceite, e engadir a nosa maionesa cortada como se fora o aceite. Entón, se faz o favor, collesme da neveira un bolciño que ten dous ovos. Eso.